pois moitísimas cousas positivas, como podes ver, a visibilidade, poder traballar, sabes, un proxecto durante tantos meses. Sí, nada, fantástico, ter gañado o premio para min era un soño que sempre tiven, por esa banda xenial, e despois pois formar parte do Viñetas o mesmo. Eu baseime nunha historia real barra lenda, porque tamén ten a súa parte fantástica, digamos, que é a Inés de Castro. Parecíame como unha gran oportunidade para dar a coñecer sobre personaxes históricos, sobre todo tamén para o público infantil juvenil, que penso que pode atraer o tema de ver unha raíña de esqueleto, que pode chamar a atención e a vez estás aprendendo algo. O meu, pois Adelina, que é a protagonista da historia, pois é unha personaxe que levo fermentando durante moitos anos, dende 2014 que fixen un máster de modelado 3D, e que había que inventarse unha personaxe e aí xurdeu esa primeira Adelina, que é unha muller pois, con moito temperamento, non? Que quere unha anciá, que quere fuxir dunha residencia de anciáns. A inspiración atopo ao final no día a día, non? Nunha conversa con amigos, cando ves o noticiario, me refiero, un pouco lanzar reflexións sobre o que sucede o día a día a través do humor, non? Que é un pouco que fago tamén no eido do humor gráfico, pois intentar lanzar reflexionar sobre o que nos rodea e intentar lanzar esos chistes, non? E contar esa historia pois tamén respaldada en ese humor. Efervescente. Sí, eu de feito todas as debuxantes de cómic que máis admiro son todo mulleres, non sei por casualidade ou non, eu creo que porque as súas obras son increíbles, pero xa desde sempre, entón, pois a verdade é que de aquí para arriba, non? Sí, eu penso que hai, bueno, xa se ve no propio evolución do festival, os convidados que había hai 28 anos, Claro. Non había, creo que podía haber unha muller en cada edición, e agora cambiou completamente. Prácticamente a maioría das artistas que admiro de banda deseñada son mulleres, quero dicir, cambiou completamente.